a Nos Leva o Concello de Silleda, intentando facer que a luz, a iluminación, chegue a esta soia, que é unha soia da provincia de Pontevedra, de toda Galicia, de España, e que está situada no corazón do Deza, en Silleda. Certamente chama a atención, ¿verdad?, que a administración competente, a Xunta de Galicia competente en patrimonio, na salvaguarda do patrimonio, non fixera o esforzo de que aquí chegara a iluminación, que por lo tanto, sea que a administración competente non tivo a ben facer o que lle correspondía, o vai a facer a Deputación de Pontevedra. Estamos encantadísimos desta obra. E, tal como se vai facer, si cabe, pois é decir, a Deputación de Pontevedra fai aquilo que é necesario, pero faino nas condicións que é necesario. Porque o día que rematemos estas medias sendas, estas cunetas tendidas que se van a facer desde Carboeiriño, aquí, o día que rematemos, teremos un dos paseos máis bonitos que se podrán facer desde Silleda, e todos aqueles visitantes que veñen aquí podrán vir a noso pueblo, deixar ali os seus vehículos e vir camiando hasta aquí con seguridade, porque ahora hai moita xente que ven camiando, pero esa carretera certamente non é nada segura, non é unha obra máis. Esta é a obra que levamos esperando desde fai décadas. Oxe, temos un sorriso de orgullo, un sorriso de orgullo de facer as cousas ben, de darlle valor a aquilo que fomos e que somos. E oímos a facer o Concello de Silleda contigo como alcalde e o vai a facer a Deputación de Pontevedra comigo como presidenta.